Chámome Caterina Gerbeck, son de San Petersburgo, que da Federación Rusa. Aquí traballo de profesora de ruso e aparte traballo tamén de traductora e intérprete. Eran varios libros en varios campos, por exemplo, Fraseoloxía eslava, dun autor ruso, Mokienko. Por exemplo, pois en ruso «закинуть удочку» literalmente significa botar a cana de pescar. Pois que significa? Significa intentar informarse de algo, aclarar algo previamente con cuidado. Logo tamén traducín ao galego outros libros que xa non son de lingüística, senón que son de literatura rusa. Este libro é Crimen e Castigo, de Fyodor Dostoyevsky. Este libro de Ana Akhmatova é poesía, chámase o libro Só o silencio me responde. Tamén preparei a traducción de Valentín Kataev, O desfalco. Ben, algúns asombran, pero non tanto, non se asombra a xente. Había unha señora maior en Santiago, pero xa fai tempo imos no autobús, preguntoume: ti de onde eres? Eu dixen: ben, son de Rusia, sí, me dixo, ti que me dis? Sí, aquí, que non podes ser rusa e tal. Eu digo: por qué? Pois, ah, non, dixo que os rusos non falan así. Eu digo: e como falan os rusos? Vostede sabe? E ela: non sei, pero así non falan, seguro. E así quedamos. Na Universidade de San Petersburgo, onde me licenciei, me doctorei, traballei alí, pois alí había moito interese á lingua galega. Galego é unha lingua que sei, que disfruto de sabela, nada máis. O sitio onde se garda a herba seca e a palla é a Palleira. O que xa non vale, tirámolo ao Ao lixo. Ves como sabes? Coido que xa lles teño dito que son moi ben gastos os cartos, os poucos cartos que gastamos en promocionar o estudo da nosa lingua e da nosa literatura nas universidades estranxeiras. Porque todo iso volve a nós multiplicado cando unha persoa como Caterina Gerbeck nos dá en galego obras importantes rusas como a fraseoloxía eslava de Valery Mokienko ou novelas como Crime e Castigo de Dostoievski. A doutora Gerbeck hoxe ensina ruso en Galicia e foi alumna da profesora Elena Chernova, que non só traduce ao ruso as novelas de Alfredo Conde, senón que publicou unha antoloxía da literatura galega en 10 tomos en edición bilingüe galego e ruso. Todo isto axuda a que o mundo saiba que a lingua galega existe. E sabendo o mundo que a lingua galega existe, algúns galegos descubrirán que tamén existe para eles. Eu tíven que ir descubrir a Roma cando tiña 21 anos. Así que ese día virá para todos, pero cada quen co seu ritmo. Abur.